Finais de 1970 apareceu por Galicia unha musicóloga suiza. Viña á procura das raíces da música popular europea nun territorio presuntamente arcaizante e certamente pouco estudado. Equipada coa metodoloxía dos mellores especialistas en música popular, entre eles Béla Bartók e Walter Wiora, recorreu Galicia e os arredores gravando cantigas dos mellores informantes que puido atopar. Poucos galegos entenderon daquela a valía da investigadora Dorothea Schubart e a trascendencia do seu traballo. Entre eses poucos estivo Filgueira Valverde, que conseguiu pra investigadora unha modesta bolsa da Fundación Barrié, coa que puido prolongar entre nós unha estadía que durou máis de 10 anos. Froito do seu traballo foron sete grandes e fermosos volumes dun cancioneiro popular galego, publicados pola Fundación Barrié entre 1984 e 1995, e dúas escolmas. Moitas destas cantigas son hoxe recicladas nos repertorios dos innumerables grupos folk, responsables do noso espléndido renacemento musical que as espallan polo mundo enteiro. Se as melodías son un tesouro salvado in extremis, as letras non o son menos, porque teñen innumerables exemplos de galego de calidade. Véxase a locución algún día, que significa noutro tempo e que aparece en cantigas coma esta: Algún día era eu o ramo da túa mau e agora son a vasoira con que tú barres o chao. Ou a que dá o significado de nacemento á palabra nación: Botei uns corvos ao río, púxenos a remollar. O que de nación é negro nunca pode branquear. Ou as que utilizan o truco da lingua galega para converter palabras agudas en graves na fin dun verso. Estoutra: Eu querer quéroche ben, e, nai alma e no corazón, e, solo me falta saber, e, se ti me queres ou non, e. As cantigas son tamén un repertorio de bo galego e podes aprender galego cantando. Ben falado! Animal da granxa que non é moi limpo. Porco. Zapatos antigos feitos de madeira e coiro. Zocos. Animal que sempre vai vestido con traxe de lá. Unha ovella. Como sabes? Galicia ten unha débeda enorme coa musicóloga suiza Dorothea Schubart, que hoxe vive en Basilea retirada da súa cátedra no famoso conservatorio daquela cidade. O seu cancioneiro musical de Galicia non só é un tesouro de melodías galegas que ela rescatou, senón tamén un tesouro de lingua galega. Cantando esas melodías podemos aprender fonética, morfoloxía, sintaxe, léxico e fraseoloxía. Hai mesmo florituras, non hai un pronome mal colocado, pero hai cousas como esta: o corazón dunha pulga e as entrañas dun piollo teñen xantar e merenda e aínda se non come todo. Anteposición do pronome despois de inda. E podemos aprender a manexar a máis rotunda negación que ten o galego, que é dódemo, que é dou ao demo. Aquel emigrante que retorna da Habana finxindo unha riqueza que non ten e cántanlle: na túa casa, habanero, xa dódemo rato hai, morreno todos á fame que mo dixo túa nai. Un dos valores do cancioneiro é que ten unhas transcripcións lingüísticamente impecables que se lle deben a Antón Santamarina. Así que, beizón aos dous. Agur.